Máis protagonistas, mercado medieval da nobre vila de Padrón. Estamos na Praza do Macías o Namorado, cunha morea de actividades que se están desenvolvendo xa dende primeira hora da mañá e ata prácticamente entrada a noite, cun parón para un almorzo, que por certo hoxe almorzo institucional entre Padrón e Arjonilla. E bueno, temos con nos a responsable de festas e turismo do Concello de Padrón, Chus Campos. Moi bons días. Hola, bons días, Salvador. Como está indo a feira medieval? Con moita calor, eso sí. Sí, moita calor. Penso que a afluencia máis grande de público virá sobre a tardiña noite, porque xa onte había bo ambiente nas rúas do pobo. E bueno, esperamos hoxe unha gran afluencia tamén por o espectáculo que temos a noite de Pablo Méndez Performance, que vai a ser justamente neste espacio aquí contigo que estamos. E penso que vai a triunfar. Unha programación, como digo, con moitísimas cousas. Acaba unha, comeza outra, acaba unha, pasa rúas. Acabamos de vivir o acto institucional dese irmanamento. Haberá maxia, falamos co mago que vai actuar aquí, o mago Juan, nun anaco. Para todos os públicos, unha feira que rememora o pasado medieval do Concello de Padrón, Macías o Namorado, e bueno, que ten un montón de actividades, isto é así. Sí, como ben dixeche xa no programa está todo especificado. Temos varios grupos de música tocando non ao mesmo tempo, pero que vanse bueno, intercalando. Pero ahora mesmo temos dous grupos musicais polas rúas, cando para un, pois empeza outro. Tamén diversos personaxes como os de La Nariz Roja de Cantabria, que están aí todo o tempo tamén facendo malabarismos polas rúas. E nada, temos o tren funcionando tamén para quen queira ir, sí, que está saindo da Praza Ramón Tojo. E tamén temos ali unha atracción medieval, digamos, que como se fora un tío vivo medieval, tamén para os máis pequenos. Bueno, que máis dicirche? O espectáculo de Quimera, que é ás 11 da noite, de Pablo Méndez, que penso que é o máis salientable da feira. Con moito pasarrúas, con mercado en sí mesmo, con postos de toda índole. Temos exactamente 92 postos, sí, contados. A verdade, moi contentos ca afluencia de artesáns e de vendedores que viñeron, todos con produtos especiais, digamos. Para o mercado normal xa temos mañán, o do domingo, que se vai conxugar ao mesmo tempo co mercado medieval. Sí. Entón, neste mercado medieval temos produtos pois desde delicatessen, artesanía máis delicada que poidas vin por aí cestos preciosos, vin alfombras preciosas, vin todo tipo de adornos, cristalería, xogos infantil en madeira, bueno, en fin, o que vimos. Sí. Penso que está moi interesante, sobre todo tamén para acudir en familia, pero as actividades que temos para os nenos e nenas. E logo, bueno, pues eso, esperamos afluencia, penso que a tardiña que vai haber moita xente. Agora mesmo, como dixeches, fai moito calor. E nada, en breves pois iremos para a comida cos de xente de Arjonilla. O horario de tarde comeza a 7 máis menos. Sí, 7, sí. Si fai moito calor, igual o que é os pasacalles, pasarrúas, retrasase un pelín para alongar despois un pouco máis. E mañá domingo, como acaba de confirmar, o mercado dominical habitual e clásico do Concello de Padrón que se mistura co mercado medieval. Efectivamente. Temos un supermercado aí. Supermercado de domingo. Supermercado. Pero total, tamén con actividades na parte medieval que comeza ás 11 da mañá. Efectivamente. E tamén con actividades varias ata o peche que é a medianoite. Sí, exactamente. A noite sí que temos tamén outro espectáculo que temos que salientar, que é o espectáculo de lume Fire Dragons, que ten os récord Guinness da lingua de lume máis longa. Exacto. O sea que estaremos aquí pendentes a ver como vai o tema. A ver que longitude ten eso. Ben, cita imprescindible. Primeira fin de semana de xullo, xa o dixo vostede, institucionalizada a feira, o mercado medieval en Padrón. Efectivamente. Tamén temos festa no Concello veciño de Pontecesures á noite con orquestas. A xente pode vir ao mercado e logo pode ir a Cesures a orquesta se quere. Todo é combinable, hai para todos os gustos. O ano que ven a 20. Este número redondo, pode haber algunha novidade, un mercado, unha feira que pode abrirse ao capítulo de 20 anos, imos dar un salto hacia algún lado? Sí, habrá que dar un toque especial a ese número, efectivamente, intentando pois consolidar o que é o mercado medieval e tamén salientar a figura de Macías, non? Que é o que tamén os está unindo, é o nexo de unión con Arjonilla. Bueno, é o que realmente nos destaca a nós no eido medieval. É que nos está oindo.
que o temos aí a 3 metros, aí escoitando atentamente a vida, ve pasar a vida da praza que leva o seu nome. Ámbito turístico, acabo de ver novidades, un posto de turismo aquí en Padrón que non deixa de acadar títulos porque se fan as cousas ben, como hai que facelas a día de hoxe, un montón de peregrinos que tamén nos fomos atopando nunha ruta que parte na ruta portuguesa. Están indo ben as cousas a nivel turístico. Moi ben, realmente temos todos os aloxamentos ao 100% de ocupación, a hostalería traballando a pleno rendemento. Agora mesmo contamos con 19.000 peregrinos que pasaron pola oficina de turismo, 19.000 que non son todos, porque non todos pasan pola oficina, entonces serán moitos máis, e realmente a nivel turístico non temos moito máis que pedir. O santiaguiño, vamos, estamos no mes tamén de unha actividade importante no ámbito festivo. O mes de agosto o Concello que se volca en dar protagonismo ás festas das parroquias, das aldeas e da contorna do municipio. En setembro volta ao curso de novo, xa preparando o Nadal e preparando todo o que ven por aí. Isto non para. No, isto non para, efectivamente o santiaguiño xa está, a programación podese decir que rematada, darémola a coñecer nos próximos días, vamos a esperar que pase a feira medieval e daremos a coñecer, bueno, o resto de actividades. Xa avanzou algo. Xa avanzamos que viña Mondra. Xa avanzou Mondra. Pero hai máis cousas, hai máis actividades, hai máis concertos. E empezamos o día 17 deste mes co santiaguiño, o sea que quedan poucos días xa. En 10 días, algo máis de 15 días xa empeza a programación do Santiaguiño do Monte, esa cita tamén imprescindible de reunión, de xuntanza, bueno, pois de comida campestre, que moitas veces se está perdendo tamén. Sí, é unha festa moi especial para o pobo de Padrón, e que non podemos perdela de ningún xeito. Sen dúbida. Sempre apostamos por manter as tradicións e logo da tradición tamén sempre innovando, non? Que é o noso, digamos, sempre poñer o noso punto personal aí, o noso gran área aí. Bueno, pois que non chegue tarde a esa comida de irmandade co pobo de Arjonilla. Imos deixar a Chus Campos que continúe. Organización, xa saben, festas, turismo do Concello de Padrón, esta edición número 19 da Feira Medieval que hoxe estamos vivindo en directo aquí en Radio Líder Santiago. Grazas, Chus. Moitas grazas. Chao.